A pesar de dispoñer dunha nova e moderna comisaría dotada de máis recursos materiais, a Policía Nacional de Ribeira non conta aínda con suficientes efectivos, polo menos non co cadro de axentes que lle pertencería por número de habitantes. Esta situación preocupa especialmente a Asociación de Empresarios da localidade, que leva tempo denunciando a necesidade de reforzar a vixilancia ante o incremento da inseguridade cidadá. Vemos que é unha infraestructura moito máis grande, moito máis amplia e siguen igual cos mesmos servicios en plantilla que tiñan antes. Entonces, por eso nós vamos un poquinho preocupados porque din que sí que se vai ampliar, pero do din ao que se fai hai moita diferencia. Entonces, nós por eso estamos un poquinho, pois claro, preocupados por ese motivo. A parte, ahora, xa a comisaría xa queda máis alejada do que é o centro, xa é un pouquiño máis, digamos, estamos como un pouquiño máis desprotegidos, porque é certo que a comisaría no propio centro da ciudad pois sempre che daba un pouquiño máis de seguridade. Entonces, bueno, sabemos tamén que a policía que está a día de hoxe traballando implícase, está con toda a ciudadanía, pero eles, como se suele dicir, non dan máis do que poden dar, non? Xa hai meses que a patronal remitiu unha carta á subdelegada do Goberno en Galicia sobre a necesidade de reforzar a plantilla da Policía Nacional, sen que ata o momento obtivesen resposta. Fixose un escrito á subdelegación do Goberno, en cual nos incidían que, bueno, que na próxima apertura da nova comisaría, pois se iban a implantar, pois digamos, pois máis dotación. Ao fin e ao cabo, nós tamén tivemos reunións co SUB, que é o sindicato da policía, no cal nos trasladou que non había ninguna, nin se esperaba a ampliación da policía. Nós solicitamos, enviamos outro escrito á subdelegación do Goberno a ver se iban a tomar algunha medida a máis, agora unha vez que abriron a comisaría nova, e de momento non tivemos contestación, e no cual vemos que tampouco incrementaron máis dotación. Dende a asociación tamén están en contacto co Concello para conseguir que se incremente a dotación de axentes na policía local.